Bota máis. Ollo, piollo. Que me está pasando? Bos días, familia. Que me está pasando neste corpiño que teñe este ritmo medio cortado? É que claro, mira, cando penso cancións que son en castelao pero van pa galego, va ben, pero cando son cancións xa en astrohúngaro, non sei que me pasa, que perdo o ritmo de todo. Eso sí, onde non perdo o ritmo é na cociña do Estachebo. E hoxe volvemos cunha receita con ritmo, con sabor e, sobre todo, con moitos nutrientes. Xa verás, porque aquí hai unha chea de ingredientes que flipades. Hoxe con nós, fabas a campesina. Pero mira unha cousa, que estou aquí, teño unha liorta ca xente dos dicionarios, porque parece ser que tamén se chaman feixós brancos, feixós verdes. Na miña vida sempre xudías e fabas, pero fabas debe ser medio asturiano. Eu creo que se recolle, e sobre todo, é o que sei, é que o 100% da xente que está aí escoitando, isto chamalle fabas, aí o deixo. Veña, vamos facer unha cousa. Con estas fabas a campesina, que son campesinas porque teñen un montón de verduriñas, pero tamén teñen un bo chisco de xarrete, como que non? Un cachiño de xarrete, caldo donoso, para facer sempre un guisote dos vós. Un par de cebolas, temos tamén aquí cenorias. Temos, por suposto, un pouco de loureiro, que isto é mítico nestes guisos. Algo de allo, temos un pouco de manteiga. Xa vos dixen algunha vez que a manteiga encántame nas legumes, encántame. Un pouco de pataca, nabo. Temos tamén por aquí apio, evidentemente os feixós, e as nosos feixós verdes, sí, as nosas xudías. Vaya morea de cousas teño aquí hoxe, Lidia. Que tal? Moi bons días. Bos días, Iván. Que raro ti traer legumes. Epa, como que raro. Últimamente, mira, vou a dicir a verdad. Estou-che facendo un pouco nas beiras. Porque como a veces tal, digo eu, mira, iba a facer hoxe o xarrete aí con un medio wok e tal, empecé a barallar e vamos a meterlle máis historia, porque senón Lidia igual tal, e non, porque aquí con garabanzos tamén valería e cunhas lentellas tamén, pero aquí unha fava queda espectacular. Ti como lle chamas, fava ou feixón branco? Fabas. Fabas. Ves, que somos todos. Somos do team fava, macho. Claro, do team legume, non? Neste caso tamén. E o que imos facer, como a case sempre, é coller un pouquichiño desta carne, neste caso deste xarrete. A mí encanta o xarrete. Cocido, tal. Mira, recordo unha vez que me puxeron nunha boda do meu colega Felipe un xarrete que viña co oso. Entón, viña co oso, iba toda a carne así polo medio e poñeno no medio da mesa, en plan, sí, porque viña no forno, pero que se fixera, non sei, igual 7 ou 8 horas. Estaba lacadiño e tal. Que saborazo. Pero eu sempre dixen, home, o traballo das 7 ou 8 horas que podo ter esa laca, tal. Eu meto un pouco de caldo, fago e tal, meto un pouco dunha allada por riba e xa me gusta. É unha carne que ten tanta xelatina, tanto coláxeno que me encanta, macho. De verdad. Vale, o que imos empezar a facer é o seguinte. De feito, hoxe imos facer unha cousa un pouco non extraña, pero non é o que soemos facer cas fabas, porque eu normalmente metolle cas lentellas, con case todas as legumes, metolle ben de verduriña e pocho perfectamente ca faba, pero hoxe buscando un toque diferente, buscando un toque crocante tamén desa verdura que tanto nos gusta que falamos e sobre todo tamén facendo un pouco caso de todo o que dis, desas coccións máis curtas que intenta pois aproveitar máis os nutrientes. O que vou facer é que esa cebola sí que vou pochar, xa metemos lume, ca faba e co xarrete, pero as outras verduras todas vounas facer o final de todo nun wok para metelas nos últimos 3, 4, 5 minutos. Que todo xa pouse e ter diferentes texturas tamén na boca e sobre todo esos nutrientes do que falamos. Porque, vos pensades que nos metemos un ao outro e tal, pero vou aprendendo e digo, home, pois mira, as verduras, e vou a facer todas en xulianiña, pequena, a ver como pensas, para que quede hasta bonito, hasta que sexa así como fíos. Vai a estar guai. Bueno, por aquí, esto e esto. Tía, nada que dicir pola de agora, Oxe... Bueno, podo decir que isto podes obviar. Quero dicir, que sería un plato completo xa así. Se queredes botarlle isto, botadelle, porque sabedes que el botalle carne a case todo. Pero podría ser un plato completo a nivel nutricional sin botarlle a carne tamén. Sí, pero eso témolo claro. A nivel nutricional estaría completo. Ti sí, pero moita xente na casa a nivel sabor, isto mételle un punch. Mira, tes feito receitas con legumes, verduras riquísimas, utilizando especias e condimentos. Non empregando peixe nin carne, eso é certo. É totalmente certo que sí que se pode facer cousas. De feito,
aquí onde me ves que eu fago moito guisote e tal, é unha cousa, claro, aquí estamos ao final intentando ensinar pois guisos, intentando ensinar receitas. Poderíase facer moitísimas ensaladas. Eu como moitísima ensalada. De feito, é raro a semana que non cae 5 ou 6 ensaladas. Prácticamente todos os días tomo algo. A min encántame. E a ensalada vai de todo, ovo, e moitas veces non leva, tal. Pode levar algo de queixo, que sí que é proteína animal, pero non leva nin carne nin tal. Pero sí que lle meto, Métolle bastante. Que pasa? Que cando lle fago un guiso e lle meto horas, sí que che vou dicir que son partidario desa graxa animal, tanto do peixe como da carne, para que lle dé bastante de sabor, Mira, aquí, agora, o primeiro de todo, que isto sí que é importante, ese lume vai tirando para arriba, imos quecendo ben esa historia e agora, paseniñamente, imos selar este xarrete. Mirade, aí, cousa chula. Non vos asustedes, evidentemente, se isto empeza a encoirar un pouco. Se sabemos un pouco, e xa fixemos algunha vez unha elaboración deste tipo, sabemos que isto vai a empezar un pouco a menguar, e que a cocedura tamén. E acaba quedando unha cousa moito máis pequena, porque xa vos dixen antes, ten moitísimo texido que se vai, pois, contráctil, que se vai metendo no seu sitio. Vale. Que falando do coláxeno, por favor. Esta receita, sabes, ten moitísima fibra, porque o feixón branco é un dos alimentos que máis fibra teñen. Eso fai que moita xente pois, que teña problemas digestivos non a dixira de todo ben. Vale. Pasa cas carnes que teñen coláxeno tamén. Levan unha digestión máis complexa, por lo tanto, as persoas que teñen problemas digestivos, o mellor non é a mellor opción. Entonces, si queres, comentamos agora ou despois algúns truquiños para esa xente que non lle senten ben moito a comida, que teña algún problema. Agora mesmo, porque ademais de que me parece interesantísimo, a xente xa sabe como se fai unha cebola, neste caso en xuliana, así que tiramos millas. O sea, estás a contar que esa propia estructura da carne, que non é unha carne magriña, que non é tal, esa estructura é como menos digerible, non? A ver, conta. Menos digerible non, ten un proceso digestivo máis complexo. Claro. Entonces, quen teña problemas digestivos vai notar que tarda máis de digerir, por exemplo, non, esta carne, que un peixe, por exemplo, que o peixe non ten coláxeno, non? De feito, moita xente xa nota que cando toma peixe entra ya fame antes, non? Moita xente di, que tomo peixe... Esta queda menos pesada. Pois, cuidado, Cuidado. Queda menos pesada. Está hoxe, como xa... Home, a mí non me encanta que me falen con cuidado así, a verdade. Se estou facendo as beiras, home, faime caso. É unha forma moi extraña de facer as beiras, ti. Vai pelando nos allos, veña, poñoche a traballar. Pero entonces, sí, o peixe sei que moita xente, ademais, cando tes unha dieta branda, tes algún problema gastrointestinal ou tal, severo ou tal, poñenche unha dieta brandiña e normalmente peixe branco non poñen carne, é certo, vale? Ten unha súa explicación. Bueno, primeiro, se temos problemas digestivos, en xeral, pois temos que pedir cita con gastroenteroloxía, non? Que nos vayan mirando, descartando, facendo probas. O de automedicarse non, verdad? Tamén podemos acudir a un nutricionista especialista en digestivo que nos pode orientar de como levar a alimentación para levar a sintomatoloxía mellor. Pero igualmente unha cousa é aliviar a sintomatoloxía e outra cousa é solucionar o problema que a causa, non? Que isto normalmente é máis complexo e se tardase máis en averiguar o que é. Pero bueno, imaginemos que temos algunha patoloxía digestiva sen diagnosticar, algún problema que non sabemos de onde ven, pero sabemos que as cousas non sentan mal. Bueno, así a nivel xeral, vamos a intentar eso, priorizar dentro das proteínas, van a sentar mellor o ovo e o peixe, por exemplo, que a carne ou que as legumes, non? Vale. Ovo tamén, Ben, perfecto. Ovo para mí, maravilla da natureza. Vai nos sentar mellor sempre os alimentos que teñan menos graxa dentro desas proteínas, pues, si empregamos carne, que sexa priorizar a carne branca. Vai nos sentar mellor o peixe branco neste caso, anda que sabemos que o azul é estupendo, vai nos sentar mellor. Despois, con respecto ás verduras crúas, son máis difíciles de digerir. Entonces, vamos a preferir sempre verduras cociñadas e, se son cociñadas e trituradas, as vamos a digerir moito mellor. Por exemplo, unha crema de verduras é a forma de digerir as verduras máis fácil, non? Despois, co tema... A cremiña, entonces, é mellor proceso para a digestión, que moitas veces, a veces teño escoitado, que ahora que chetar, que a veces hai que ter sempre cuidado co das cremas e non abusar delas porque deixas de morder, non? Hai algo de sentido nesto que estamos... Claro, estas recomendacións que estou a dar son para xente que ten problemas digestivos, non son as recomendacións xerais. As recomendacións xerais van a ir na dirección contraria. Flipa, claro, é que isto é importante, porque despois é que Lidia dixo, estamos a falar desa poboación especial nese momento e que ten esas circunstancias, individualizando prácticamente, non? Que despois ainda hai que individualizar na consulta, no médico, non indicacións xerais, pero certo é que hai cremas que están tremendas, que está moi ben facer ese tipo de elaboracións de vez en cando para cambiar a torna, pero que non sexa só comer cremas, porque xa verás como é moi importante de masticar,
Con respecto ás froitas, como a froita tomamos crúa normalmente, vai nos sentar mellor a nivel digestivo se temos problemas a froita moi madura e a froita cocida ou en compota. Compotada, sí, confeitada, claro. A pera asada, a mazá asada ou as compotas van nos sentar mellor. Dentro dos cereais van nos a sentar mellor os refinados que os integrais. Xa sabemos que a recomendación xeral é preferir os integrais, pero cando temos problemas digestivos vai nos a sentar mellor o refinado, non? Por iso que sempre temos que individualizar as pautas e non é o mesmo unha recomendación para xente que non ten problemas que para xente que xa ten algún problema diagnosticado ou non, pero que hai algún problema digestivo, non? Claro. Bueno, pois isto que quede claro, que moitas veces andamos afiando unha cousa e outra. Mirade, aquí, importante, temos este currunchiño de carne que, como vos dixen, encanta ir selando. Esta parte que era un pouquiño máis grasa, que tiña un pouco de tensión, non yo quito. Por qué? Porque é importantísimo tamén esa parte para darlle esa sustancia ao caldo. Polo tanto, nós, o que facemos agora mesmo, tal cardo, por certo, que temos aí un chisco de polo de verdura, non moi grasoso, non, por agora non, grazas. E o que eu estou acabando de facer é baixarlle un pouco a temperatura a isto, vamos quitar xa este xarretiño para aquí, un segundiño, un anaco, e comezamos directamente con esta cebola. Hai que ter moito cuidado, moito tino, porque isto ten lume, vale? Iso ten bastante historia, polo tanto, na primeira baza, se vemos que precisamos baixarlle algo, como isto precisa un pouco máis de aceite, un pouquiño máis de aceite, evidentemente, e senón, prácticamente, como temos o caldo, tamén podemos xogar a darlle esa variada. Como ten bastante cantidade, estos son trucos todos de cociñeiro, como ten bastante cantidade, non vai pasar nada. Nós, con este pelourazo de cebola, con esta choiva de cebola, o que imos a facer é o seguinte, baixarle tamén a temperatura. Mirades, que estaba fumeando un montón, pero non queima a cebola para nada, vale? Así que nós, esa xulianiña, vale, hoxe, estás viva, pa dentro. Cociña limpa. Así, se che cae algo aquí por tal, no chao non, pero se che cae algo por aquí, pa dentro. Como que non? Vale, aí está. Vale, pois entonces, temos isto aquí. Vou coller eu xa unha cousa, mirade, de vez en cando, por exemplo, con esa carne, se queremos que se nos vaya quedando tal e que queda aínda rezumenta, que non encoire tal, moitas veces podemos tapar. Un anaquiño, deixámola así e tampouco pasa nada. Vale, eso queda perfectamente así, poñemos, eso non está ao seu sitio e collemos o allo. Xa vedes, o de case sempre, unha primeira historia metida, moitísima información de parte de Lidia, que é bastante interesante e que temos que ir empezando a coller eses recortes, vale, porque cociñar está ben, pero hai que cociñar con xeito. E non me gusta nada, a ver, igual me rifa, pero non me gusta nada a xente que deixa de cociñar e ponse a comer, eu que sei, tortillas empaquetadas. Bum, non, vamos a ver, é un ovo, unha pataca. Un día, vale, que non sexa o normal. Porque ao final, eso leva historias por aí, non deixa de ser un ovo que non está presesa, que non sabes un pouco a súa procedencia, e ten algo de colorantes, conservantes, un pouco de todo. E se temos na casa para facer unha tortilla, colle unha tixola que de vez en cando, ese tempiño que pasas na cociña, tamén está ben, Vale, este allo, pa dentro, mirade, aquí, non son antiprocesados, pero non me encantan, Que hai nos bons e hai nos malos, que xa o sei, Sí, o tema dos colorantes e conservantes é outro tema, porque colorante, botas azafrán, colorante... Non, azafrán conservante a sal... Non colorante, non? Non é un colorante. É un azúcar... É unha flor, os pistiños desa flor. Sí, un colorante, que decir, colorantes e conservantes non quer dicir que sexa malo per se, o que pasa que normalmente os alimentos que teñen un baixo perfil nutricional adoitan ter colorantes e conservantes. Porque polo baixo perfil nutricional, que son as cousas, por exemplo, que nós poderíamos adoitar nun etiquetado que temos que rexeitar, é dicir, isto non. Bueno, rexeitar nada, isto non. O que pasa que sí que temos que saber que mercamos para facer unha compra e un consumo máis consciente, non é para dicir isto sí, isto non, porque nos movemos así en esquemas rígidos e despois hai problemas. Podemos mirar si é un alimento que leva cereais, por exemplo, un derivado con fariñas ou algo así, que priorizar que sexan integrais. Si leva azúcares engadidos, en que cantidade, non? Normalmente menos de 5 é un baixo contido en azúcar, máis de 5 é unha cantidade moderada ou alta. Vale. O tipo de graxa que leva, non? Non é o mesmo que leve aceite de oliva, que leve xirasol altoleico, que leve palma, que leve unha graxa hidroxenada, vale? Vale, graxa hidroxenada que xa me perdo por aí e tal. E tamén hai unha cousa por aí que son os edulcorantes.
veces, que hai maltodestrina, que se non sei que de xarabe de non sei canto, que tal. Eso tamén é unha historia un pouco rara, porque claro, eu cando leo dixo, e pa que leva isto? Por que lle botan? A veces non necesita, non precisa. No, normalmente os produtos que levan edulcorantes véndense non tanto como conservantes. Os edulcorantes adoitan utilizarse en sustitutos de alimentos que levan azúcar, non? Entón sacan a versión sen azúcares engadidos que ao final e botanlle para aportarlle sabor doce edulcorantes, non? Porque senón outro tipo de produtos non adoitan levar edulcorantes. Fíxate que fai pouco a Organización Mundial da Saúde sacou unha revisión que estudaba os edulcorantes e os seus efectos para a saúde de 200 páxinas, o sea, un coñazo de ler. Pero ao final, o resumo, aforvos ler 200 páxinas en inglés, é que os edulcorantes teñen a súa utilidade para persoas con diabetes, non? Que queran disfrutar dun doce sin prexudicar a súa saúde. Pero que fora dese ámbito non ten ningunha vantaxe a nivel nutricional nin a nivel saúde. Vale, pois isto é importante sabelo tamén, porque moitas veces damoslle o teclexou e dicimos, ten edulcorante, é sano. Cuidado con esas historias tamén. Veña, nós... Este bonito pa aquí, mirade. E agora o que vou facer é o seguinte. Vou baixar temperatura, porque cólleme a fava, porfa. A fava sabemos, igual que as nosas lentellas, en diferencia dos garabanzos, é que levan a auga sempre dende frío. Polo tanto, primeiro o que facemos é caldiño que che criou pa dentro. E xa, o que facemos directamente é baixar a temperatura rapidamente disto. Moitas veces temos truquiños diferentes para facer este tipo de cousas. E cando falamos tamén da fava, é importante para que non se destroce, vale? Para que non rompa e para que ese pelexo quede ben, sendo unha fava que igual non sabemos un pouco orixe, porque ao final acabamos comprando paquetiños e tal, é importante ir, como vos dixe máis unha vez, asustando ese caldiño. E pódese facer cun pouco de caldo frío que me queda aí, e pódese facer perfectamente tamén, veña, van a ir todas, son bastantes, pero como a ti che gustan, e despois lambes nelas, levas pa casa un tupper e non pasa nada. E o que facemos é o seguinte, que é importante. A veces non temos tal, un xeo tamén valería. Collo aquí, quero romper esa cocción con un pouco de xeo, métollo e non pasa nada de nada. Así que nós, agora sí, con esa historia que imos ir regando, vale? Un pouquiño por aquí. Agora, cando ferva, volvamos a asustar. Imos ir facer unha cousa. Isto tapámolo, cando empeza a ferver, chup chup pequeniño, e por suposto, cada 15 minutiños estamos a volta, pero de todas formas, con esta vaporeira, esa parte vais ir facendo. Se temos un horno un pouco máis grande, non pasa nada, pero xa vos dixe moitas veces, facilitando o visionado, vale, facemos isto. Chisquilichasqui, estamos aquí. Pararari, como me mola facerte traballar, Lidia? Como me mola poñerte aí a darte de todo, Escoita, e isto é un pouco o traballo de chinos e fago única e exclusivamente por ti. Traballo de chinos queda un pouco anticuada esa expresión. Bueno, pois é anticuada, porque eu son anticuado, xa vou velliño, pero un traballo moi laborioso, tes razón, cando tes razón tamén cho digo. Veña, aquí poñemos esta historia aquí, e temos xa unha xulaniña feita. Vou facer xuliana, capataca, con ese nabo e esas xudías, despois tamén eses feixos verdes, ímonos despuntar ben. Así que, un anaquiño. Mira por que teño eu a miña historia aquí. Por que será? A ver. Porque este lume ten tanta forza, tanta historia, que me vai facendo un chup-chup demasiado forte. Entonces, para que tal, baixo un pouquichiño, e mirade como está esa fava, non te queimes, Mirade. Aquí. Presiña. Manteiga pura. Ao final, ademais de facer as beiras, voume meter no teu tin, das legumes. Legumes ao poder, pero con un pouco de xarrete. Pam, pam, pari. Eu vou colando así as mensaxes pouco a pouco, van calando. Home, claro que calan. Agora sí, un chisco dese sal, vale? Que teño aquí cocendo pouco a pouco todo isto. Mirade, tamén a resistencia, moitas veces que falamos dese xarretiño que xa empeza a estar no seu puntiño perfecto. E agora, o que vou facer eu é seguir traballando con esas verduras, como vos dixen, xa podemos deixar así, a ese lume pequeno, sen esa tapiña. Perfecto. Bueno, máis eficiente non pode ser, Veña, o que fago é o seguinte, mirade, cando teño se me despuntas as, como se chaman? Sí, as feixos verdes. Pois maravilla. E o que fago aquí normalmente é coller, facer unha pequena base e agora fago unhas láminas. Isto non é moi complicado. Simplemente que hai que ter un coitelo ben afiado, vale? E empezar a facer así. É como unha pataca palla, dime. Que aquí en Galicia temos cultura de comer nabos?
pois en Galicia o nabo non é o máis mítico, pero o nabo na biza dai ben, Comemos a floreciña dese naviño ou que? Isto é máis mítico de Castela e León. Comen bastante máis nabos en Castela e León que aquí en Galicia, pero se vas agora aos remexidos estes, que a mí me parece que están bastante ben para que a xente empece a facer caldos e historias, vas ao súper, e xa hai bandexiñas postas e teñen un porro, teñen o mix para o cocido, teñen o nabo, teñen un pouco, teñen ese repolo e meten estamos aquí en Galicia, polo tanto, sí que eu sempre nestas cousas non me quero meter moito, pero eu digo, debe ser tamén polas casas, Hai sitios, por exemplo, ti, xa me dixeches que onde eras, ti a túa nai cando fai cocido metelle polo. Sí. Mételle polo. Na zona da Coruña métese polo, pero na zona de Ourense non se mete polo, por exemplo. Non sabía. Non, pois nada, miña rapaza de Ourense non mete. Como cocho, como vale, esa é tenreira, pois igual tal, pero por exemplo na Coruña hai polo, non hai ceboleiro ou chourizo, en Ourense xamais vas ver que metan polo e de repente sí que meten o chourizo ceboleiro e tal, entón sí que vai cambiando. Pode ser que noutros sitios resulte que si teñan a costume de meter nabo, pois pode ser. Eu na miña casa casi nunca se empregou. No, vale, miña nai non o metía. Veña, lume aquí, porque agora sí que ven unha historia ben bonita. Cando falamos de wok e de coccións rápidas e de que empezamos a falar nós de que nos gusta unha cocción pequena, que quede trisqueira e tal, o que primeiro que temos que ter en conta é que o wok ten que estar moi quente. Wok, tixola, o que teñas na casa, Vale, entón, mirade como isto, que tamén, como está moi finiño, vai a subiar, non temos que estar moitísimo tempo fritindo. E que imos facer unha cousa que xa vos falei fai pouco, non te me pegues, fai pouco dela, é que gustame a manteiga nas legumes. E cando falo de manteiga non tal de manteiga de coche, nada, manteiga do noso leite, vale, do que sacamos, dese soriño, porque dalle un toque mantecosa a todo isto. Pensade agora, se vamos configurando, vou facendo xa nesta última pataca palla, vale, o que estamos intentando facer, vamos a cadrar estas dúas, é que unha vez que metamos isto, cocer 3-4 minutos máis con esa manteiga e rescatar o noso xarrete para despois darlle a súa cortada a tal e presentalo ben nun pratiño con faviña, cosas así. Se despois alguén non quere comer o xarrete, eu podo comer doble. Vale, así que toda esta historia para aquí, vale, non me trisques máis, Pois xa está. porque sí, de feito, mirade, vou facer algo tal que así, para que sexa tamén un pouco suposto desa historia. Veña, un pouco máis, que así que estes postas tampouco pasaría nada. Por verdura de máis non cae, non? Nunca. Para ti non, eso xa o sei eu. Vale, lume a cachón. Veña, xentiña da boa, aquí estamos, lume a cachón. Isto, que comeza a facer das súas un chisco, simplemente quero ver como está a traballar ese aceite para saber se realmente precisamos... Vale, está quente. E agora xogamos. Veña, todo así, de contado, pa dentro. E a pataca faise no wok Moitas veces ao mesmo tempo? Podes facer perfectamente porque vai ir para aí e porque vai... Porque despois vai para aí, claro. Claro. Boa pregunta, de todas formas. Mirade, cando está fervendo, como a fava estaba cocida xa de todo, que lle fago? Un chingo. Porque hai unha cousa moi maravillosa que lle vou facer tamén agora e que é o seguinte. Mirade, mentras isto se empeza a facer, ollo piollo. Vamos facer o seguinte. Isto vai che gustar tamén. Que xa me falaches outro día de como facíamos para espesar cousas diferentes. Vamos a deixar isto E para por aquí. digerir mellor as legumes se temos problemas, pasámolo polo batedor Toma aí! e ímolos digerir moito mellor. Vale, o wok, non nos olvidamos, Empezamos a traballar nel. Mirade, 2 maus ou 3, dame igual. Unha boa quentada. Unha forma moi rápida vale? de cociñar verduras, que tampouco temos moita tradición en Galicia de ter un wok. Pois mira que fácil, ferramenta máis rápida. E sobre todo nas cociñas de lume, que é onde mellor traballan. Sí, eso é certo. Eso sí que é certo, hai que ter tino. Vale, seguimos cun chisco desta historia, é un chisco máis de aceite. Por agora non nos queremos pasar tampouco aceite porque temos o coláxeno do noso xarrete. Pero eso sí, agora ven unha cousa maravillosa. Cando quero dar un pouco de espesor, que xa falamos un pouco de por que non nos gustan esas salsiñas trabadiñas e todas esas historias, facemos o seguinte, mirade. Collemos un pouco de fava, vale? Temos aquí e un pouco de cebola, danos igual. E facemos o seguinte, tacatá. E outra pouquiña por aquí, 2 culleradiñas así. E o que fago con isto, coller un pouco de caldo, por suposto, e machucalo perfectamente co noso vaso batedor. Por qué?
porque isto, ao final, non é almidón, fécula, tamén unha especie de aínda, e, polo tanto, vai facer que eso espese perfectamente. Mirade que eu non me olvido de nada e sigo facendo esa historia. E se algún se quere trasnochar, non pasa nada. Cóllese que aquí, mira, mira. Ti, pensabas que ibas a salvarte, Non te salvas, amigo! Pa dentro. Aí o tes. Vale, polo tanto, agora facemos o seguinte. Damos un pouco de ruxe-ruxe. Se a fava está cocidiña, como é o noso conto, está no seu punto, xa ves o que leva, non? E sobre todo, agora, compañeiros, aquí. Mirade que líquido. Mirade que cor branca lle está a dar toda esta historia. Aí está, perfecto. Aí o temos. Tracatá. Isto está facendo a súa maravilla. Agora, nós, con isto, seguimos dándolle un par de meneos, queda un minuto, nada máis. Mirade que xa empeza a brillar, que isto sí que é interesante, vale? E sobre todo, cando, por exemplo, o nabo, mira, antes está, xa está, é medio traslúcido. Agora, 2 minutos fervendo aí e témonos prácticamente listo. Polo tanto, o que fago eu é, directamente, coller esta historia, mira, collo ben, este cachiño, este xarretiño, voume axudar, vale? Para que veña aquí, poñémolo un segundo para cortar de seguido, eso aí posto, agora, chimpámolo o lume, dai, isto tal cual o vedes, o poder, como nos gustan as nosas verduras, o noso poder, e aquí, con esa historia ben pequeniña, e con todo ben posto, un chisco desa manteiga, e un chisco desta manteiga, e directamente, como sempre vos digo tamén, cuidado con remexer a última hora, traioas pa aquí, para darlle ese fervor rápido, mirade, collemos e comezamos a bailar un chisco con esta historia. Aí, para que vexades todos, mirade. Ala, manteiga que se empeza a medio derretir, mirade que pouco fixemos con esa triturada, pero como xa empeza a pegar todo. Probamos perfectamente de sal se precisamos, a que lle guste a cayenne, o chile, calquer cousa que o meta aí en riba que non lle pasa nada. E agora cortamos o xarrete, empratamos e a zampar. Veña, un chisquilichasqui. Hoxe cociñamos fabas á campesiña. Comezamos selando o xarrete de tenreira nun chisco de aceite para reservar, ao mesmo tempo que picamos as cebolas en xuliana e os dentes de allo, rustrindo uns minutos, para de seguido volver a incorporar o xarrete, xunto co caldo, as fabas, 2 follas de loureiro e tapar, asustándoas de cando en vez, co caldo frío. Mentres, pelamos e cortamos as cenorias, o nabo, os feixos verdes, o apio e a pataca en xuliana ben finiña, para saltear cun pouco de aceite nun wok, ao mesmo tempo que sacamos unha cullerada de fabas para triturar e así espesar o noso guiso. Coas verduras ao dente, engadímolas á tarteira das nosas fabas cociñándoas uns minutos máis, sacando a carne para cortar en rodaxas e engadindo a manteiga nos últimos minutos de repouso. Así que prepara culler e pan, que comeza a papatoria! E toma fabada do Estache Bo, fabada con xarrete. Eso sí, cando non podías pensar noutra cousa, un wok de verduras pa dentro, un pouco de manteiga ao final e tes unha mestura que xunto con ese machucado de fabas e un pouco de caldo fai algo auténticamente maravilloso. Que? Como anda eso? As fabas á campesina do Estache Bo. Auriño!